traballamos no estudo do magnetismo na nanoescala, estudando as relacións entre a química, a cristalografía e as propiedades magnéticas. O noso equipo trata de desenvolver estructuras magnéticas híbridas con potenciais aplicacións no eido biomédico e no eido tecnolóxico. No eido biomédico tratamos de obter estructuras capaces de liberar calor de xeito controlado ou para a administración de fármacos. E no eido tecnolóxico sempre relacionado coa espintrónica. O traballo no laboratorio consiste no análisis das propiedades magnéticas das nanopartículas e nanoestructuras. Neste laboratorio investigamos a síntesis en función da súa composición, da estrutura cristalina e da súa forma. Queremos obter heteroestructuras complexas con conexión cos óxidos metálicos. Trabajo en la síntesis de nanocristales de materiales antiferromagnéticos para estudiar sus propiedades.